Los tíos. No. Exprésase en esta frase pronunciada por el presidente Obama. De gobiernos provinciales, en definitiva. Hay xa 3 años que dende a Xunta de Galicia optamos por iniciativa propia, por este camino o que agora están encarriladas outras administracións autonómicas, as locais de toda España e o propio goberno do Estado. O si España se laia de non ter sido eficiente anos atrás, e Galicia, pouco a pouco, comeza a recoller os froitos de si terse esforzado en recorrer este camiño. Estou convencido de que despois deste cambio de actitude por parte das administracións, os cidadáns deste país poderán comprobar que, pese a renuncias que supón, terá merecido a pena porque as consecuencias serán ben diferentes ás que agora se padece. Nun momento de dificultades como este, no que tantos cidadáns padecen a desesperanza desta crise, é comprensible que se cheguen a cuestionar os sistemas que nos temos dado, desde o autonómico, o local, pasando polo papel das deputacións. Con este modelo, non obstante, nos demos as mellores cotas de progreso e benestar. Fixémolo porque soubemos adaptar a circunstancia daquel momento. Hoxe toca volver a facelo. E isto pasa pola eficiencia, polo rigor, pola racionalización e tamén pola cooperación entre as administracións públicas. Administración de Pontevedra, voceiro do Grupo Parlamentario. Excelentísimas e ilustrísimas autoridades, chegamos ao PP en Galicia no último ano un eo mensaje. Cada día, ininterrumpidamente, durante os últimos 12 meses, produce o que eu considero debe acreditar un político. O traballo do Goberno Provincial de Ourense a falarles do papel protagonista que están chamados a desenvolver as deputacións.